O Concello de Noia acolleu onte unha sesión plenaria extraordinaria urxente debido á modificación de tasas de recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos, unha reunión que estivo marcada polas tensións e os reproches entre os diversos partidos políticos. O encontro xa deu comezo con tensións entre o actual goberno e os partidos de oposición ao debatir a urxencia da sesión, alegando que esta sesión plenaria se estaba levando a cabo con moi pouco tempo de antelación para poder tratar ben o asunto principal, cando, aseguran, contaron cos prazos suficientes para poder convocar dita reunión. Nós entendemos que pode vir a asunto desta maneira, urxente, pero tamén entendemos que había marxe suficiente, este expediente non se empezou antontes, nin antes de antontes, e había marxe suficiente para poder falar cos grupos e apelar á responsabilidade e apelar a un entendemento. Están aquí vostedes dicindo que se fixo do mesmo modo en todos os lugares. O Bloque Nacionalista Galego en Muros, por exemplo, fixo unha suba de 12% a un recibo de 84 euros, creo lembrar. Fixo unha actualización do padrón para buscar aquelas vivendas e aqueles establecementos que non estaban pagando. Entón, é certo que van a ter que facer unha suba de novo de cara ao ano que ven, pero precisamente ese tipo de cuestións eran as que se poderían ter falado. É evidente que esta é unha cuestión que se coñecía por parte de todos os membros da corporación, que pudo ser tratada ao longo das últimas semanas para, polo menos, establecer un criterio conxunto ou intentar consensuar unha serie de aspectos. Hai antecedentes nos que enmendas relativas a esta materia foron incorporadas ao documento da ordenanza o pasado ano e en ocasións anteriores, por tanto, creo que aquí estivose privando os grupos da oposición de dar unha opinión, de facer as súas aportacións e posiblemente ter chegado a algún tipo de acordo previamente. Ante isto, o actual goberno defendeu que actuaron según os prazos cos que contaron, alegando que non se debería cuestionar o criterio do goberno. A permitir tampouco este goberno que se dude dos criterios dos técnicos municipais. É dicir, os técnicos municipais nos establecen que hoxe é o último día para a aprobación desta ordenanza. Esa é a realidade. Non vamos a permitir que un voceiro municipal poña en cuestión unha cousa obxectiva, porque os números non son cousas subxectivas ou cousas que se podan debater. Os números son os que son. Entón, cando se nos plantexa, se nos di que o martes é o último día para a súa aprobación. Por lo tanto, ven deste xeito. A nosa intención era convocar a comisión previa a isto, pero non daba tempo. Non daba tempo. Esa é a realidade. A outra realidade é a do Paz, que non queríamos duplicar plenos. Esa é a outra realidade. O noso compromiso é que para o vindeiro ano traer unha reforma en profundidade da ordenanza que permita cumplir o mandato da Unión Europea. Ese é o noso compromiso de facelo. Entendemos que en 2 meses, con todo o que hai e con todo o que quedou, que bastante temos con facer, con pagar facturas desta xente, non dou moito tempo a plantexarnos digamos, unha modificación sustancial desta ordenanza. O noso compromiso é que para o ano sala. No momento de tratar a continuación o obxecto principal da reunión, que era a modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos, o concelleiro de Noieses Independentes Agrupados propuxo unha emenda de aumento de tasas que, segundo eles, era máis xusto e que se basaba en criterios máis económicos. Trátase unha proposta que se basa en criterios económicos permitindo que os servicios básicos non supoñan unha carga excesiva para as familias con menos recursos. Proposta de bonificación a excepción da proposta de subida da taxa polo grupo do goberno. Proposta para eximir de pago para todas as persoas que se atopen nunha situación ou factor de risco ou exclusión social establecidos na Lei de Inclusión Social de Galicia previo informe dos Servicios Sociais Municipais, polo que estuven lendo todos os que a publicaron o levan.
Proposta de reducción con base ao IPREN. É unha cuota cero para todas as persoas que perciban como mínimo o IPREN. Estamos falando de menos 600 euros que estarán exentas de pagar esta taxa. Reducción dun 40% da taxa para as persoas ou familias que non superen 2 veces o IPREN. Reducción do 20% da taxa para familias monoparentais, familias numerosas e familias con discapacidade. En canto ás vivendas, tarifa de 110 euros cunha recollida de frecuencia continua e de 100 euros cunha recollida de frecuencia alterna. Isto trátase porque non é o mismo a xente que vai a recoller a frecuencia que teñen nunha parroquia e nunha aldea que a que teñen no casco urbano. Non é o mismo que se recolle na Barquiñón ou Argalo, que non llevan a mesma frecuencia, nin producen a mesma carga orgánica, porque, como sabemos, hai animales en todas as casas ou moitas, e a carga orgánica xa non se deposita e non teñen o mismo. En canto á actividade, no caso da realización de 2 ou máis feitos impoñibles no mesmo local ou vivenda, ben despachos profesionais ou onde teñen o domicilio fiscal, onde coincide coa vivenda, fixen mal aí, entenderase que o obxecto tributario é un só de maior cuantía. É dicir, hai moitos despachos profesionales en Noia onde teñen a mesma vivenda que é o seu traballo, co cual que se cargue a cuota da ordenanza que sea máis cara. Tras isto, debatiuse a proposta da emenda, a cal non saiu aprobada debido ás dúbidas xeradas entre os partidos oponentes, a excepción dun punto que se engadiu á proposta principal. Entendemos que non debería de haber problema polo que supón a nivel de perda de ingresos para municipais e aceptar as exencións para as persoas que están en risco de exclusión social. O que si entendemos é que, aínda que é necesario facer un estudio máis pormenorizado, como se comprometeu o goberno municipal, para que de cara ao ano que ven sexa unha ordenanza máis progresiva e que teña en conta as diferentes casuísticas, non estamos convencidos de que as outras modificacións se poidan facer sen un informe non técnico, porque sí que é certo que supoñen unha mudanza sustancial. Na práctica xa se fai absolutamente con esta cuestión, é dicir, as persoas que están en situación deste tipo de inclusión social perciben do Concello o que se chama a emerxencia social e, polo tanto, reciben por parte deste Concello, por certo, a emerxencia social que deixaron sin un duro en setembro, deixaron sin un peso a emerxencia social, é triste. Perciben a emerxencia social e, polo tanto, bueno, é unha das cuestións que xa se atende. Aínda así, poderíamos admitir esa cuestión. O resto non ten sentido porque non ten informe económico e polo tanto non ten cabida. O sea, estaríamos facendo demagoxia aprobando neste sentido e non se presentou as bonificacións por falta de medios humanos para poder informar todas estas bonificacións. Iso tamén hai que dicilo. Finalmente, tras un debate cheo de tensións e reproches, procedeuse á votación da modificación principal proposta respecto ás tasas de tratamento e recollida de residuos urbanos, a cal saiu aprobada con 10 votos a favor, 2 en contra e 5 abstencións.